minutinho para querer mandarvos un lote de bicos de apertas e desexarvos un bo Nadal e unhas boas festas. Que non veña nada con sobresaltos e que teñamos moita saúde. Dende a Asociación Cultural Os Gaitas Blu desexamos o... Dende a Asociación de Veciños de Entín e Tarás desexamos unhas felices festas a todos os veciños do Concello de Outes. Bo Nadal, bo Ano Novo. Queridos veciños, agora que nos achegamos ao Nadal, a Banda Municipal de Outes non quere perder a oportunidade de desexarvos felices festas e próspero Ano Novo, esperando que para o ano podamos volver a amenizar as vosas roterías. Bo Nadal! Dende o Club Baloncesto Outes desexámosvos unha feliz Navidade e un próspero Ano Novo. Dende a Asociación de Veciños Feira dos Carros de Cando desexamos un feliz Nadal. Feliz 2021! Concertiño! Felices festas, Outes! É tempo de Nadal, tempo de festa, reencontros cheo de tradicións familiares. É inevitable non referirse aos difíciles momentos que estamos a pasar durante este ano 2020, que por sorte está a punto de rematar. Deixémolo ir. O novo ano, que está xa aí, é a que nos traerá a nova normalidade, a que todos necesitamos e todos merecemos. Mentres tanto, celebremos estas festas con seguridade e do mellor xeito posible. Dende a Asociación de Veciños do Freixo, unimos a todas as entidades veciñais, culturais e deportivos do Concello e desexamos a todas as veciñas e veciños de Outes un bo Nadal e un mellor e normal ano 2021. Felices festas! Felices festas!